Hola, hola, ¿qué tal, señoras e señores? Son casi as 7 da tarde, 7 menos 5 da tarde. Aquí estamos na Voltas co Prato, cociñando en directo para todos e todas vós, que sei que nos vedes dende todas as partes de Galicia e tamén da diáspora por aí adiante, así que seguídenos, como sempre decimos, en Instagram, @voltascoprato. Por qué? Porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Receitas maravillosas con xente maravillosa que paso a presentar. ¡Ja! Porque hoxe, na Voltas co Prato, temos o orgullo e a ilusión de ter connosco a Xoán Quemeixeiras, Lucía Vázquez. Un aplauso para eles. Opa, opa. Pois aquí están. Unha e outra, a outra é un. Yeah. Como estás? Perfecto. Ese yeah, tío. Espera, que imaxe de Xoán, que por favor. Eu son de rock and roll. Aí está. Dío aí. Yeah. Ostras, chaval. Yeah. Estás ben, non entendo. É todo, como é, home, claro, aquí está ben. Ves Jamberro con ganas de... Veño con ganas de cociñar, como sempre. Teño fama, ademais. Entón, hai que medio hora rápida e veña. Moi ben. Xoán Quemeixeiras con ganas de cociñar, Lucía? Tamén. Sí? Pois non vos vou quitar a ilusión. Vale. Vamos cociñar, a ver que nos trae Mari de Paderne. Hola, buenas tardes. Son Mari de Paderne e veño darvos unha receta de repolo, que como facemos na zona de Paderne. Facémolo máis ou menos como todos, cocido, cocemos unha carne, poñémoslo o repoliño, poñemos unha patatiña e depois escurrimos todo e punto. Pero agora quero que os cociñeiros de aquí me sorprendan con cousas novas, porque isto xa o sabemos nós. Mando un saludo a todos os veciños e familia e amigos. Un aplauso, veña, a Mari de Paderne. O que máis cebola, repolo de chícharos, patatas novas. Gustoume de Mari que dixo: vou facer a receita de repolo de Paderne. E despois dixo que máis ou menos é como a todas. Vai, pues ben. Moi ben, Mari, máis ou menos é como a todas. A ver, Xoanqui, que vas facer para Mari? Pois eu non vou a cocer o repolo, vou tiralo aquí na tixola directamente. Ah, valo ceibar aí. Vou no ceibar aí, Cimbrado, sí, un pouquiño de aceite de oliva, vou facer unhos rollitos. Unhos rollitos de repolo con peixe, neste caso, Ostras. con robaliza. Por certo, acábame de dicir Alberto, o noso realizador, Sí. que fixo a túa receita de onte. Ai, que tal? Non sei, só me dixo que fixera. Perfecto. Bueno, non me dixo... Se a fixo é porque fíxena. chamoulle atención. Bueno, É porque gustoulle, seguro. Bueno, non sei, díxome... Bueno, hombre. Fíxena, así sin máis, fíxena. No, que estaba moi boa, que estaba moi boa. Hombre. Queremos saber máis detalles, despois preguntaremoslle a Alberto, o noso realizador. Veña, que vas facer ti, Lucía? Eu vou facer albóndegas de repolo. Ostras! A mí eso soame, non fixemos algo parecido, non sei, Fixemos hamburguesas. Hamburguesa, vale, ves? Hamburguesa Fixemos plana, O sea, albóndiga. a ver, albóndega hamburguesa xa sabemos que é similar, pero Moi ben. diferente. Moi ben. Pois imos cociñar con repolo, estamos con receitas de outono, aínda que non chega o outono. Seguimos tendo calor en Galicia. Marchamos con Lucía Vázquez. Veña, vamos alá. Aí. Oh. Ahora traerá ritmos novos das vacacións. Buah. Estamos a tope, Veño cunhas vibes, cunhas ganas de bailar. Sí. Veño listo para a próxima edición do Bailamos. Pero botámonos un pouco de menos. Sí, se dixen onte que, a ver, botas de menos cousas. Tampouco é que bote de menos traballar. Pero bote de menos cousas, sí. Estar aquí con vos, tal, non sei que. Pois menos mal que o teu traballo é estar aquí bailando e de parola. Porque se chegas a estar no andamio... Bueno, claro, sería peor. Así sí que non botaría de menos nada. Efectivamente. Pero polo menos boto de menos estar con vos. Así me gusta. Moi ben, encanta. É así. Como empezas? Veña, un pouco de cebola. Mira, por un lado, vamos facer dúas elaboracións. Vale. Por un lado, vamos a hacer unha salsiña de champiñóns e tomate. Moi E por ben. outro lado, as albóndegas de repolo. Entón, aquí estou empezando a sofritir unha ceboliña e un allo que vas a incorporar as albóndegas. Vale. Pero aquí Veixo que tás moita verdura, non? teño aquí No día de hoxe. unha festa verde. Tes cebola, cenoria, repolo... Sí. Vamos, absolutamente de todo. Prato bastante grande. Os champiñóns, tomate... Champiñóns, tomate... Aquí non vai nin carne nin peixe. Está guai, que me fai falta depurar despois das vacacións. É vegetariano, non Sí. vegano, porque imos poñer un oviño para Pero amalgamar vegetariano, sí. Para amalgama. Exacto. Moi ben. Hai que dicilo, a xente da casa que nos chame ao 664-483419. Chamádenos, por favor, ao teléfono da Voltas co Prato porque queremos saber absolutamente todo de vos.
de todos e todas vos. Así que, por favor, chamádenos e recordade que, como sempre, repartimos cartiños 50 euros dunha vez, 50 outra, no voltas co prato da televisión dos repolos. Dos repolos. Dos repolos. 664-483419. Veña. A min encanta o repolo. Ah, que me están Estánme comunicando por liña interna que temos subida xa a receita da torta de Xulio do Benres. Sí, torta de café, que sei que arrasou, triunfou. Sí, gañoume a mí. Ah, sí, foi a ti. Justificadamente, estaba moi boa, moi Pois boa. estaba dicindo a directora que mañán suben a túa. A miña tamén estaba boa, pero de Xulio estaba moi ben. Pero non gañaches. Non gañei. Claro, entonces vai mañá, en vez de hoxe. Pero a tarta de café de Xulio, a torta de café xa tedes no Instagram do Voltas co Prato. Xulio. Hai moito tempo que non o vexo. É verdad, mira, xusto chegaches ti, marchou el. Vas? Pero ele anda a traballar, que Entón non anda aquí, por lá. allo, vaya Mira, allazo, Isto para a salsa do cazo. Vale. Vou baixar un pouco o lume, porque... Pero tes tamén, na tixola tes tamén allo e cebola. Tamén. Vale. Pero esta non é para salsa, esta Mima, vai ser... É brava, Sí, é brava, sí. É brava. É brava. Eu xa chorei antes. É brava, Sí, Mira, temos por aquí o repolo. Vale. Temos, como podes apreciar, dous tipos de repolo, Sí, non me dara conta. verdad? Non me dara conta. Non sí, eres daltónico. No. Entón, que pasa co repolo? Mira o que pasa co Que hai que repolo. quitarlle moita agua. Claro, cando traballemos de forma que non é en cocción para un Sí. caldo ou... Hai que escurrilo ben. Pero non é un pouco raro que lle botes a agua sobre o resto de repolo que despois tens que escurrir? No. É un método así. Non, é método non. Mira, Vale, mira vale. cantísima auga. E a agua esa vale para o palo? No, a ver, se fóramos, por exemplo, imagínate que necesitáramos máis auga para a salsa, non é o caso porque vai levar tomate triturado. Vale. Se fora outro tipo de salsa, se quixéramos facer unha salsa barbacoa, necesitáramos un pouco de líquido máis para que non nos quedara... Botamos esa. Botamos esta, dá sabor, claro. Xa está. E se non, pois para rejar as plantas. E se non, para rejar as plantas. Mima, canta auga bota, Claro, estou a dicir. Moitísima, Sí, sí. Unha barbaridade. Sí, sí. Moitísimo. E bota máis o morado ou o branco? Pois é unha boa pregunta que non teño Mira. resposta hasta ahora. Pero mira, o morado tinche moitísimo auga, Sí, e a man, E a man tamén. Oye, Ostras. Tintes naturais. Mira, como sae. Moi morado, Vou facer caso, Mima. mira. Para que se vexa, vou botar esta aquí. Buah! Sí que tinta, Sí que tinta. Moitísimo. Aquí metemos unha camisola blanca. Vou te deixar aquí escurrindo que sei que che encanta che andar escurrindo repolo, é a paixón da súa vida. É desestresante. É desestresante, imos con Xanqui, a Benxeira. Opa, aí. Mira esta receta, amigo. Sí. Ves? Isto non está tan bravo como a dela. Mira, aquí non hai nada, hai aceite de oliva nada máis. Que é raro que eu non lle boto un allo, Ahora, ¿Verdad? home, que aceite máis raro tamén. Aí hai polo menos cenoria, repolo... Un pouquiño de aceite Cebola. de oliva é o único que leva para ligar todo isto, que é repolo, cenoria e cebola. Xa está. Sin pum. Sin allo. Teño aquí sin allo nin nada. Porque todo o mundo sabe que se bota antes. Bueno, depende. Non lle des aí voltas porque hai un porqué de cada cousa. Pero cando, se o allo frites en aceite, se hai... O sea, se o que liga é o aceite, bótase despois o allo. Se o que liga é a auga, bótase antes o allo. Explicamos? Sí, xa explicamos, pero Begoña sigue dicindo que non está razón. Como que non teño razón? Yo demostrei outro día, Janelle. Mira, como non ten razón? A ver, é certo. Non se pode decir nada antes. Ademais, que o diga a tixola demostrei diante de todo o público. É Por iso verdade. me hai... É verdade. Entón, eso simplemente o pasas un pouco pola tixola, non con moi pouco aceite, Mira, polo que veo. máis ou menos xa está reducido á mitade. Vale. E por aí vamos quedar, sabes? Porque despois sí que leva unha fritura, sí que é certo que o de dentro xa ten que estar cocido, entonces aquí buscamos o punto, pois que cada quen. Vale. Se alguén quere pasar un pouquiño máis, porque lle gusta un pouquiño máis a verdura pasada, pois máis. Eu creo que por aí vai o conto, Vale, é que vai levar, Sin porque vexo que máis. tes por aí tamén. Vou facer unha salsa agridoce. Tes peixe. Vou facer unha salsa agridoce. Vale. O peixe é o que Que peixe tiña. é? Este é unha robaliza pequena. Vale. Destas de ración, vou picar ben e para dentro. As as, por suposto, non as tiramos, estas pasear, porque estas fritas están
Impresionante. A de robaliza, sí. Así fritas á prancha é máis rico. O que está pegado ao hueso en calquera peixe. É verdad. Bueno, na carne tamén, E na carne tamén. Na carne tamén. Veña, vamos chamar a nosa convidada de hoxe, vamos a recibir con fortísimo aplauso, a ver se o público lle aplaude ben á veciña. Que pase Mari de Padernes. Veña, vamos alá. Hola, buenas tardes. Que tal, como estás? Moi ben. Benvida. Benvida, gracias. Bueno, a ver, Bueno, aquí... estamos en tempo de... Teóricamente estamos en tempo de repolo. Sí, Pero ainda temos o sol por diante. golpeando por aquí, porque estamos en outono, sabes? Tempo de eso, repolo, cabaza e demais. A ti gustache? A mí sí, Moito. moito. E sábelo facer? Home, máis ou menos. Eso Eu é sei que sí. fazer o clásico de sempre. Sí. Pero unha vez que estamos aquí quería aprender algo novo. Xa. Non, é que me fixo gracia que dixetes que querías ibas facer a receita de Paderne que máis ou menos era como a de todos os sitios. Claro. Vale, vamos con Xanqui, veña. Arrímate con Xanqui, veña. Mira, Vamos a eso aprender lo voy a algo. contar. Estuve escoando ahora, porque non quero que leve nada de humedade, pero de todas formas, xa biches que o aceite que leva é prácticamente cero. Non, viu que estaba ali vamos detrás, ver. Xanqui. E miro a Tiñamos receita que secuestrada. tendes. Claro. O receito xa cambia, Ole, mi verdad? madre. Aquí ule moi ben. E solamente Se con olía tres ali detrás? verduras. Sí, e nada máis. E o único que non lle botei foron os brotes de soja. soya. Sí, eso é opcional. Eu lle vou poñer para que se parezca un pouquinho máis a oriental e demais, Vale. ¿no? Claro. Pero eso, como además, como están embotados, xa están cocidos. Se non, pois podíamos botarlle antes e facelos ao mesmo tempo. Que rico. Bueno, nada, isto está máis seco. Isto vamos deixalo agora a refriar. É moi importante que para montar despois os rolos a refriemos. Eu teño este prato que saquei no da neveira. Ole. Vale, para darlle, si para darlle frío. para darlle frío para Claro. despois montar. Tiñes o prato na neveira previamente. Previamente, Claro, claro, aquí non para temos enfriar. tempo, amigocho. Temos, hai que darlle zapatilla a todo. Trucos de Xanqui en Mixeiras, E vou facer unha salsiña con ketchup, un pouquiño de zume de laranxa, un pouquiño de vinagre, un pouquiño de soia, un pouquiño de azucre, tres culleriñas, máis ou menos, unha cousa así, e un pouquiño de auga. E agora é iso? disolvemos todo isto Que é ao- iso? ao lume. Isto é unha salsa agridoce, que lle queda perfecto, xa verás. Vale. Onde está o lume? Aquí o temos. Que che parece eso? Pareceme moi ben. Xa verás. Estás Ten seguro? moi boa pinta, sí. E despois, A salsa o tamén? Home, a salsa, de momento, pouco podo opinar, porque... hasta probala. Claro. Ahora, deixamos... O truco é deixalo aquí hasta que deixe de recender tanto o alume vinagre. do vinagre, Claro. sabes? Xa. 3 minutos ou así, Moi nada máis. evaporado. Efectivamente. E despois deses 3 minutos, o que teño vamos a espesalo con un pouco de... De fariña. Maicena. Ah, no, de Maicena. sí, sí, Maicena. sí. Sí, sí. E auga fría. E tes que deixar que ferva. Sí, vamos vale. a deixar que ferva. Sí, que ferva e que se vai un pouquiño ese bravío, sabes? E Moi ben, despois moi xa ben. o equilibrio xa queda. Pois, Xa Mari, por esta eso, auga. proposta de Xanqui, que tens que dicir ao respecto? Home, que ten moi boa pinta, Sí. Eu creo que vai estar moi rico. Eso é Eu creo, Eso para que é unha para que esté valoración rico. previa moi boa, Xanqui. Sí. Moi boa. Bah, sempre digo o Eu mesmo. tamén confío nele, Vale, Moito a ver se gracias. a ver se Moito confías gracias. tamén en Lucía. Veña, Eu da xente de Joder. Pablo Bárbara tamén. Lucía. Hola, Hola, Mari. Lucía. Que tal? Pois moi ben, aprendendo aquí cousas novas. Mira, eu estou facendo Me unha gusta receita. moito. Gustache cociñar? Moitísimo. A ver, esta receita é moi sinxela, pero é diferente simplemente por lo que utilizamos de base para facer as albóndigas, que en vez de carne ou peixe, Para pois variar un van pouquiño. solo con repolo. Temos repolo morado, repolo verde, releille unha pouca cenoria tamén. E sofritín esta ceboliña cun allo, en vez de poñerlle en crudo para que non nos dé a veces ese forte que Esa acidez. dixo Cañotas que estaba brava a cebola. Entón agora Ah, vale. vai cun saboriño, pois cos azúcares un pouco máis. Mi maestro como ule, pa crema Sí, esa. mi madre. Pa crema de cogumelos, verdad? Isto E agora vamos a facer aquí as cremoulle. boliñas. Primeiro vamos a aderezalo, pero por aquí estou facendo unha salsiña, Bueno, si unha salsa, non unha crema, unha salsa. de champiñóns, de cogomelos e tomate. Tamén cunha ceboliña e un allo. Voulle botar o tomate. Che veñen agora a época dos cocomelos, non? Sí, Sí. é ahora. Sí. Non así a do tomate. Non, o tomate ese xa está pasou. acabando. Ese xa... Que é unha boa pena, Sí, porque eu creo que é o que... A min creo que é das cousas que máis me gustou do verán. Esta Tamén semana hai- aínda saliu algún, por aí. Sí, de feito, mira, incluso Pois antes de tamén marchar eu de pimenta. vacacións, incluso antes de marchar eu de vacacións, estaba pimenta. dicindo Begoña no programa
que tiña ainda tomates. Dixo ela que tiña bastantes tomates para a época. En Padarra tamén nos hai. Sí, na non? casa, sí. Con este sol que fai, e onde estive na praia. Claro. Hola, mira. Perdona, que lle botache? Botache un pouco de pimenta, non? Pimenta e pimentón. Vale. E agora ímolo deixar aquí, chup, chup, que se cociñe ben o tomate, que tarda un pouquiño. Despois, vou na triturar. Para non encontrar tropezos. E por este lado, Vas fazer as albóndigas. temos os repolos, e a cenoria, a cebola sofrita co allo, e voulle botar tamén as especias correspondentes. Un pouquiño de curry. Oh! Non é picante, Bueno, menos mal. No, no, eso está moi un bueno. pouquiño de allo en pó, Oh! de cebola en pó, Uf! e bastante orego, porque o orego gustame a mí. E un chin de pimenta. Dá moito sabor. Que tal te levas cas especias esas, Mari? Ben. Sí? Sí. E agora, María, vamos a mesturar, facendo aquí así, María Cocinillas, cando ten tempo. ensuciando ben a man. María de Bodente, a Mari temoslle que preguntar cal das dúas receitas levaría para Paderne antes de ir á zona de sufridores. Mari, Pois non che sei, É que poñéndome moi difícil. de eso se trata. Xa. E voulle cascar un oviño. Pasou de min, destes vos conta. No, prefiero non mollarme. Hasta despois probar. Bueno, pois entón non te quedes aí que te tens que sentar, muller. Por que non vamos sentar? Bueno, pois veña, pois un aplauso. Vou coller forte. Un aplauso para Mari, que está connosco na Voltas Coprato Televisión de Galicia. Bueno, hoxe imos falar dun auténtico clásico da horta galega, o repolo, ese amigo verde que ás veces non recibe o recoñecemento que merece, xa o sabedes. Sí, o repolo, o de toda a vida, o que vai no caldo, no cocido, o mesmo refogado con uns dentes de allo e pemento moído, e xa tes un prato de luxo, é así. En Galicia, o repolo é un dos produtos estrela do outono e do inverno. Hai variedades para todos os gustos, O repolo de Betanzos, tenro e saboroso, é dos máis apreciados, pero tamén se cultiva moito na comarca de Bergantiños, Narón, Lugo, Pollo ou Bueu. É así, sexa morado, de folla lisa ou rizada, sempre hai quen lle queira botar o dente. Fora das nosas fronteiras tamén presta moito, O famoso chucrut que fan na Alemanha ou en Suiza é repolo. A ensalada de cola estadounidense tamén repolo. E o roliño de primavera chinés que hoxe versiona Xoanqui, pois o mesmo. Así que xa sabedes, volvedevos tolos e innovade co repolo. As receitas, como sempre, en @voltascoprato. Seguídenos, Veña, imos con Xoanqui Ameixeiras. Xoanqui, que faz? Hola, bigocho. Xoanqui, que faz? Pois mira, estou... Explícame. Agora mesmo vou a retirar xa esta salsa, vou a Home, apagar porque o dixeste lume. 3 minutos e pasaron 7. Bueno, hombre, 7 nos pasaron. Bueno, pero 5 sí. 5 sí, Bueno. eso menos. Hai que ter o tiento, o apunto. Ahora ves, ahora... Xa eu le como a 12, sabes? Eu le xa de outro xeito, a que sí? Sí, Xa eu le cambia bastante, o o ketchup incluso, sabes? Eu le bastante o ketchup. Sí, o 12 empeza Sí, co sí. azúcar, empeza a combinar. E Entón- listo, bueno, isto apagamos xa, Sí. Sí, fora. Que estás facendo? Vou a montar o repolo, estou mesturando os brotes de soia, isto xa o teño frío, perfecto, isto vai me quedar aquí para montar despois eso aí, teño un ovo para pechar, e agora o que temos que facer é Os sacos. os saquiños. Moi ben, pois imos Vale. coa pregunta de concurso para a xente que está na casa mentre Xoanqui prepara os seus sequiños. Veña, que salsa fai Xoanqui Ameixeiras para acompañar os seus saquiños de repolo? Salsa agridoce. Salsa agridoce. Salsa agridoce. Estás seguro, sí? Salsa agridoce. Sí. Ah, sí. Sí que. Sí. Salsa agridoce, 664-483419. Chamademe ou a Voltas co Prato, falade con nós, repartimos 50 euriños. Eso é bastante asiático, Bueno, hombre, joder, está feito con vinagre, con azúcar. Entonces é asiático xa. O de asiático Ya, vinagre tamén. é bastante Aquí non asiático. hai vinagre ou que? Que salsa utiliza Xoanqui hoxe, con que salsa acompaña Xoanqui os seus saquiños? Con salsa agridoce. É agridoce, É agridoce. Chamádenos, repartimos cartos, veña. A Abrazo. importancia da salsa Sí, señor. neste prato de Xoanqui Ameixeiras. E agora, máis a filo, é Sí. moi finiña, por eso deixamos a refriar e collemos As partelas á metade. un pouquiño. Sí, para facelos non o quero facer moi grandes, non sabe? Porque vas facer con cada folla dúas Sí, claro. saquiños. A ver, si queremos facelos grandes, os facemos grandes, No, pero está hai ben así, fallo. non? Pero a mí gusta máis así. É que leve varias capas, sabes? É dicir, Sí. enrolamos non unha vez, sino varias. É que De aquí o problema da pasta ao filo é fondo. que si non a
se non lle pos varias capas, ás veces parece como un pouco... Si non queda moi endeble, Sí. enseguida rompe, sabes? Sí. Entón hai que meterlle varias capas. Neste caso, como vai en volta, pois non vai haber fallo. E máis non sabe nada a pasta, sabes? Non ten aí tampouco... No, é moi insípida, por eso Claro. hai que facerlle unha salsa e demais ahora, que en boca é moi chula Sí, sí, tamén, sí. porque queda aí crocante, Sí, sí. queda moi ben. E isto, entendo Vale. que despois este roliño que faz é pasalo por Fritímolo. fritilo. Sin máis, Ah, sí. xa está. Sin Non máis, botas nada. é un pedazo de petisco. Vale, vale. Claro, con E ca repollo. salsa. E ca salsiña, a Que salsa recordamos que é... agridoce. Salsa Veña. agridoce. Mentras vas máis paquetiños vou con Lucía a ver como vai ela. Veña. Chao. Chao. Dime chao. Chao. Hola. Mira, hola. Vamos Albóndigas, a está fritín as albóndigas, Que chulas. A ver, vou facer un par delas máis, unha máis. Claro, e xa- é isto, a que sabe? Hai que probalo. Eu supoño que é repolo. Home, sí, pero botache moitas couras, É verdad. Casi o que menos leva é repolo. Bueno, leva moito A ver, repolo, gustoume o teu supoño. Vale, estou aquí, mira como teño estas mans. Estou sen auga hoxe. Non tes ajos? Non teño ajos. O sea, volvín eu a marcho a agua. Sí? Despois voulle roubar aí unha pouca xoan. Despois de 3 anos. Vale, mentres fritimos estas, vamos Hola. triturar a salsiña. A salsa ule moi ben, A salsa ule moi ben. Sí, Aí está. vai estar boa esta salsa. Vamos retirar isto. Supoño que saberá a champiñón e a tomate. Non, Lucía? Saberá a champiñón e a tomate segurísimo. Digo eu. Debería. Entón, vamos poñer isto aquí porque as primeiras albóndigas as vou a sacar. Vale. Estas de aquí, mira. É que te vexo un pouco estresada. Non, ves Estás ben? estresada. Se estou de vacacións. Estás de vacacións? Estou de vacacións. Queres un aplauso ou algo? Sí. Vamos a dar un aplauso que está de vacacións. Veña, va. Que vacacións máis bonitas aquí no programa, Estou te vendo moi relaxada. Estou te vendo, sí, na praia ou na montaña, verdad? Sí. Xa che digo que onte estive na praia, Que maravilla. Ti recorreche, sabe Dios cantos kilómetros para ir a unha praia por aí? Sí. Eu estive aí en Coroso, 15 personas, a praia toda para nós, un sol de rachar, unha auga limpa, unha maravilla. Sabes que Que eu nas país. miñas vacacións non estaba aquí. Por eso. E ti estás aquí, ahora, cocinando. Pero eu disfruto moito aquí. Vale, así me gusta. Eu tamén disfruto. Pero tamén hai que ir por aí adiante, muller. Veña, vamos a abrir un repartir cartiños. Begoña, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, Vou marchar con Xoanqui porque é lo da pregunta de concurso tennos que dicir el. Todo ben por Brión, non entendo. sí, por aquí sí. Vale, tempo, temperatura, máis ou menos. Ni caso. Sí. Digo, O tempo. vale, nada, que fai bo tempo, non en Brión. Sí, está bo día. Vale, así me Pues gusta. eu creo que toda Galicia hoxe. Por 50 euriños quero que me digas que salsa fai Xoan que me xeires para acompañar os seus paquetiños, os seus roliños. Salsa agridoce. Moi ben, un aplauso para Begoña. Bravo. Que levo 50 euros. Oye, Graciña. no, gracias a ti por chamar, un bico grande. Venga, un saúdo. Veña, Chao. Loguiño, chao. 50 euriños que marchan para Brión. Non va mal, Sí, sí. 50 pavillos, macho. Escoita, Ei, ti que? vas ben de tempo. Eu vou ben, sí, relaxado Sí. como sempre. Cando me vixes estresado? Home, algunha que outra vez 20... Sí, pero non se me notaba. Vale. Bueno, pois vou te deixar aquí e vou ir co público da Voltas co Prato. Perfecto. Vale? Veña, imos con Mari de Paderne. Vamos para lá. Un aplauso ahora tamén que daba ben, Pode que está sendo... Bueno, antes de nada, teño unha petición, Mari. Sí. Sí, Pois a ver. teño unha petición. Hai unha señora no público, aquí detrás, que dixo que quería ver a repetición das 3 da mañá do Voltas co Plato para verse. Así que, dalle aí un plano, unha imaxe, para que se vexa ben. Saúda aí a cámara. Saúda, fai un hola. Aí está. Para que se vexa ben. E xa estive máis veces, é amigo do programa. Anda, Pero é que anda. no, Porque pero le é- merece, igual. Claro, pero é que despois, claro, vai aguantar hasta as 3 da mañá escoitando ou pensando en ti.
Para ver despois a repetición da voltas co prato, polo menos que se vexa, non? Home, se que vexa. menos, claro. Dijo eu. A ver, como estás? Estou moi ben. Ben? Sí, Sí? sí. Ti crees que van estar boas? Eu creo que están buenísimas. Ti non te fijas que ben olen? Sí, non, o ler ule moi ben. Mi madre, que Pero rico. hai cousas que ulen moi ben e despois saben mal, e hai cousas que ulen mal e despois saben ben. É raro, é raro. Pode haber algo, pero é raro. Home, Se ule ben, é raro que non sepa ben. ai, pode ulir de maravilla estar queimado. Ai, bueno, pero de que non é ola queimado, Bueno, depende. Depende. Os cociñeros saben disimular moi ben. Home, son profesionales, cada un é moi listo, non sei. Bueno, xa, sí, xa é verdad. Claro. Xa é verdad. Queres te chegar a ver as Sí, dúas receitas? sí. Pois veña, vamos ver a de Lucía. Vamos para lá. Vamos dar un aplauso a Mari de Paderno, veña. Todo despois o programa, Despois, ten que ver o programa despois, Aí, vamos con Lucía. Xa está terminando. Xa estou terminando. Sí. Mira, vou facer 2 modelos de servir, de emplatado. Dous modelos de servir, dixo. Un embocadillo que ha de ser máis do gusto de cañotas. Sí. Seguro. E o vamos facer. Temos Pues este cañota. pan boísimo, fresquiño do día. Imoslle sacar a miga. Moi ben. Imoslle meter... Vale meter dentro? Mi madre. Sí, sí. Ostra. Mi madre. Eso como lle chamas? Isto é un bocadillo de albóndigas. Buah! Se me pillou o dietista, Dixo, se me pillo o dietista, mátame. Sí. Aí vai. Mi má, vaya bomba. ese para ti, Ese para mí. Hombre. Vale. E agora aquí poñemos así unhas albondiguiñas. Pois vamos dar un aplauso, como non, a Lucía Vázquez, artista do repolo, crack, e ademais está de vocacións. Veña, vamos con Xoan. Opa, aí. Mira, xa retiramos aquí un. Este o temos xa, aquí a papel Vale, Xoanqui. absorbente, ves? Eu non che quero meter presión, pero quedan 3 minutos. Bueno, xa, dame só tempo, por favor. Vale. Xa está listo, aquí non hai que facer nada máis. Isto xa está crocante, mira pa aí. 3 para que acaba o programa, digo, E adiante. Xa. Empratamos, veña, empratamos con estes 3. Con Ves? este... Vedes como está un pouco estresado xa. Sí. Que ni meto dente tú, que antes que está. O xusto. Agora vaiche ferver a boca do ceo. No, Xa verás, xa. Sí. Xa verás, xa. Sí. Vale, e Mira ahora como- este... mira como anda el. Que mira para que podas tomar, porque eso vai queimar. Hombre, claro, por eso. Vamos a cortalo pola mitade, vale? Sí. Sí, eso Que que está Xoan, fervendo, E así xa te chega un pouquiño máis. Mira que ben o pon. Máis Vamos a dar un suave. aplauso tamén a Xoan que me xeres, veña. Moi ben. E agora, Mari, vamos ir probar, así que acompáñame, por favor, á mesa. Onde queiras. Vamos alá. Ponte aí dese lado dereito. Aí, Aquí, de frente. Aquí. Tá, sí. Aí Estás ben aí? Sí, bueno. Sí, non? Ao teu lado sempre. Pois veña, vamos coa pregunta de concurso además de Lucía, que xa está aquí con nós. Que 2 tipos de repolo utiliza Lucía? Verde e morado. Estás segura? Sí. Sí. Xoan, que ti cando queires, Bo, ahora sí, xa estou chegando. 664-441-9, chamada a voltas co prato, 50 euros en xogo. Que 2 tipos de repolo utiliza Lucía? Verde e morado. Aí. Verde e morado. Aí está. Chamada a voltas co prato, 50 euriños en xogo. Cando queiras podes ir probando, vale? Veña, vai dando. Non te queimes, Bueno, vou probar con Cos cuidado. niños, se queres. Cos dedos. Ostras, Sí. sabedes onde imos? A Paderne. Chelo, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. A ver, coñeces a toda esta xente, non? Que está por aquí, entendo. Sí. Vale, pois a ver se polo menos te levas ti máis cartos que eles por vir. Veña, vamos alá. Por 50 euriños, Chelo. Que 2 tipos de repolo utiliza Lucía Vázquez? Verde e morado. Moi ben, un aplauso para Chelo que leva os 50 euriños. Moi ben. Pois mandámosche un bico enorme e os 50 euriños para ti, vale? Gracias. Veña, un bico. Hasta loguiño. Chao. Adiós. E Mari de Paderne, que está... Para, Mari, por aí non. Aí está. Aí está, ben. Mari, cando queires, podes ir probando xa o segundo. Mi mai, que se bocata meter o dente eso, cuidado, Eso mola. A mí non me meto. Sí, dá. Hombre. Pois vamos alá, porque nos quedan 30 segundiños de programa e Mari de Paderne se dá probado, tenme que dicir, ai, mira que cara lle... Mira, parece que vivo a Dios. Vamos alá. Ai, mi madre. Quen gañou a voltas co prato o día de hoxe? Mari? Pois non sei se non serán as albóndigas. Pois, aí está, Lucía Vázquez. Señoras, señores, nos marchamos, queden coa actualidade, Cora Galega, vemos mañá, Tavo, vemos mañá, con máis receitas, aquí, na voltas co prato. Chao.